Cáritas Ribeira recibiu máis de 975 euros para os afectados pola Dina. Os empresarios ribeirenses entregaron o donativo da pista de xeo para seguir axudando os valencianos. Esta mañá, a sede da Asociación de Empresarios de Ribeira abriu as súas portas para acoller un acto diferente. A patronal entregou a Cáritas de Ribeira o donativo comprometido das entradas á pista de xeo. 20 céntimos de cada ticket vendido para patinar estaba reservado para Cáritas e hoxe conta xa cos 976,8 euros desta doazón. Nos comprometemos a donar os 0,20 céntimos a través de Cáritas para os damnificados da Dama. Para nós, foi un sacrificio, como xa sabedes, parte dos que nos estuvestedes seguindo con este evento. A implicación que tuvemos tanto por parte do Grupo Fercosti como da Asociación de Empresarios para poder levar a cabo a actividade da pista de hielo. Como dicía antes, nos asumimos un compromiso que, a día de hoxe queremos materializar. O representante de Cáritas Parroquial de Ribeira, Alfonso Mera, agradeceu a iniciativa e que se pensara na entidade para que se poida seguir axudando a quen máis o precise. Cáritas traballa con todas as persoas que están vivindo situacións de pobreza, sexa por a razón que sexa. Creo que o Nadal é un tempo moi familiar. É certo que nun tempo tan familiar non podemos esquecernos de ninguén, non? Eu creo que foi o que fixestedes un pouquiño vos. E, ademais, esa xente toda que entrou, esas ventas de taquilla, 4.884, son persoas que a través vosa fixeron unha labor de cara a Cáritas. E para nós tamén é importante a sensibilización, o saber que temos que estar sempre ao lado de quen nos necesita, o saber que buscamos, os empresarios teñen moita labor por diante, pero buscan a súa repercusión económica, pero nunca sin desatender a xente máis pobre. Ademais de facer entrega deste donativo, fíxose balance da pista de xeo que estivo en Ribeira durante case mes e medio, iniciativa que se definiu de éxito. No que, tuvemos unha venta en taquilla de entradas que é realmente o que vamos a destinar os 20 céntimos a Cáritas de 4.884. En ese sentido, para nós, mover xa este tipo de cantidade de xente que se desplazara dos concellos limítrofes e tamén do centro de Ribeira a disfrutar da pista de hielo, a verdade que estamos super satisfeitos de levar a cabo esta actividade. Despois, con outras, tanto a nivel de comercio implicado con nós, hostelería, restauración e outras asociacións que levaron precios bonificados, tamén estamos falando dunhas 1.250. Entonces, en conclusión, a través de todo un pouquiño a grosso modo, de todo o que foi o evento, estamos falando de 6.100 e pico de personas que pasaron pola pista de hielo. E agradeceu a colaboración da hostalería ribeirense e tamén do apoio do Concello da Pobra, ademais de pedir máis implicación do Goberno de Ribeira. Vemos que foi unha aposta moi fuerte, pero, ao final estuvamos super orgullosos de poder levála a cabo, que Ribeira fora un referente en tema de unha actividade que eu penso que na campaña de Navidad, se non fora un pouquiño o tema da pista de hielo, Ribeira estaría un pouquiño máis, penso eu, máis triste en este sentido. Para nós, como vou dicir, estou super orgulloso de poder levar a cabo esta actividade. Transmitir tamén que xa estamos empezando un pouquiño xa na actividade este ano, que sabemos que temos que corregir algúns inconvenientes en tema de ampliar, o que é a pista de hielo. Queremos volver a ampliála máis porque é necesario, porque, temos que corregir, todos os inconvenientes que vimos en este ano. Nós vamos a seguir apostando porque Ribeira sea un referente na campaña de Navidad. Vamos a seguir apostando tamén co Concello, que tamén debería de seguir ou implicarse un pouquiño tamén con nós. O xerente do Grupo Fercosti, José Antonio Fernández, agradeceu a aposta feita pola Asociación de Empresarios de Ribeira por contar coa pista de xeo na localidade durante o Nadal. Estoy super contento. Está claro que isto non é un evento para un año. Está claro que isto lleva un evento que lleva unos años, ¿entiendes? Yo estoy súper contento con todo cómo salió todo esto. La aceptación del público fue extraordinaria para ser el primer año. E agárdase que se incremente, xa que se traballa nun proxecto máis ambicioso e con máis atractivos para o Nadal deste 2025, para o que se pide a implicación ao 100% do Concello ribeirense. O tenente de alcalde, Vicente Mariño, destacou a importancia de dinamizar Ribeira nunha época do ano tan sinalada. Es verdad que, como decía el señor presidente, el ayuntamiento tiene que implicarse más, el concello tiene que implicarse más. Recojo ese guante como teniente alcalde y lo trasladaré al Ejecutivo.
Desde la, como saben todos los que nos están oyendo, desde la concejalía que presido tanto de Servicios Sociais como de Mercados, pues hemos contribuido a la adquisición de unas entradas para pues gente más vulnerable, más necesitada. Para mí, la labor primordial y que me mueve más estar en política es esta labor social, esta labor de ayuda por los necesitados. Martínez adiantou que a pista de xeo regresará este ano, xa que afirma que os proxectos que desenvolve a Asociación de Empresarios sempre buscan ter continuidade.